Ola, son Daniela e isto é Un Minuto Azul. Gamela ou jamela, pa xente que fala con geada, é unha palabra que se escribe igual nos diferentes idiomas, pero que se pronuncia distinto, xa que isto depende do idioma. A gamela é un barco de pesca tradicional galego que se atribúe principalmente á ría de Vigo. Estaba feito de madeira de piñeiro e era, como xa ben dixen antes, para a pesca tradicional. A súa orixe provén dunha palabra latina que é gamelia e significa cunca. Aínda que a súa orixe é un pouco incerta, dise que provén desa palabra. Pódese atribuír con Rianxo, xa que é unha vila mariñeira na que hai moitísimas gamelas, ao igual que nos outros povos mariñeiros que pode haber en toda Galiza, porque no noso territorio está cheo de gamelas, porque é un barco tradicional de pesca, como ben dixen antes, que provén do pasado. E ata aquí o meu Minuto Azul.